Saúdos dende a provincia de Lugo, dende Sarria, unha vila chea de historia, referencia no camiño de Santiago francés, e que a ilusión dun grupo de apaixonados do descenso en bicicleta de montaña converte a cada verán nun parque de atraccións para os amantes do deporte e da cultura urbana. 10ª edición do DHU Vila de Sarria, un evento que aplica unha fórmula que funciona e en constante transformación. Mantémolo máis ou menos igual porque hai 100 e pico módulos, entonces xa está todo completo. Bueno, tivemos que reparar estruturas e unha das novedades foi a ampliación dos circuitos dos pequenos. No mini urbano, o ano pasado tivemos 80 e pico participantes, este ano 135 e o urbano 130, con lo cual, pois, un éxito o ter máis participantes. Hai outro dato inequívoco, eses sorrisos nos rostros dos pequenos e tamén dos espectadores non menten. A cita organizada polo DH Getting é unha festa para todos os públicos. O seu 10º aniversario constou de 3 xornadas de actividades do 28 ao 30 de xullo. O sábado é o día dedicado ao mini DHU Vila da Sarria, proba pertencente ao calendario da Federación Ciclismo Galego, na que participan rapazas e rapaces da categoría infantil. A cifra de inscritos deste ano fala ben as claras do éxito colleitado ao registrar un aumento de medio centenar de riders. Ben vaya máis o circuito, máis longo, nesta 10ª edición, co obxectivo de ofrecer un espectáculo aínda maior. Baixando escaleiras, rodando sobre módulos de madeira e voando nos saltos, a cativada pasa en grande dándolle aos pedais. A dificultade do percorrido está adaptada ás cidades ás que se dirixe esta competición. A canteira ven pegando forte en cantidade e en calidade. Entre os 135 participantes, puidos apreciar moita velocidade e o que máis engancha desta especialidade, moito flow, a hora de manexar a bici. Os máis rápidos subiron ao podio no peche do mini DHU, un dos pratos fortes dentro dun menú cada vez máis variado. Onte fixemos, por exemplo, unha exhibición de trial, outro día facemos tamén para que os pequenos fagan grafitis, actuacións, gastronomía, entonces cada ano sempre aumentamos o que é o evento, pois que o pueblo sea unha festa completa. O DHU é o 10º aniversario, creo que é unha data que teñen marcada todos os riders que lles gusta o DH e en concreto o descenso urbano en todo o calendario non só galego, sino estatal e, polo tanto, un orgullo que na provincia de Lugo, pequeniños como somos, pero poder mostrar o noso mundo con unha proba así de ben organizada e con un percorrido tan bonito como este. A partir de aí, para Sarria, pues significa estar en el mercado de un evento deportivo, lúdico, un evento que yo creo que han sabido transformar, han sabido ver cuál es la realidad en este momento de lo que es el deporte. Un evento propio de un club deportivo se ha transformado en un evento de carácter ya un poco fuera de lo que es el ámbito de Galicia. Unha prova como esta pon no mapa a Sarria nos descensos urbanos, unha prova deportiva de primeiro nivel con máis de 100 deportistas que veñen de todos os puntos de España e tamén de Portugal. Imos coa proba estrela en Sarria. O domingo celebrouse o DHU, quilómetro e medio cheo de adrenalina dende a parte máis alta da vila ao campo da feira ata o malecón. Na categoría cadete femenina, todo o protagonismo acaparouno Alexia Santervas, a rider do conxunto porriñés da Forna. Pasamos os cadetes masculinos co terceiro clasificado Leo Álvarez, do Pulpeiros Mugardos. Sen sufrir ningún tipo de vertixe Miguel González, do Monte Boy Bike. Ocupou o segundo posto por detrás do gañador, de Yeray Peláez, do Coruxo. Subimos de categoría aos juniors, o terceiro chanzo do podio correspondeu a Gael Martínez, do TM Sport. O segundo fíxose André Martínez, un dos riders máis prometedores do panorama autonómico. O tempo marcado polo versátil ciclista do Avanzo Porriño só conseguiría mellorar un piloto. Por menos de medio segundo, Raúl Pérez da Forna apuntouse este duelo pola vitoria entre representantes de equipos porriñeses. Pasamos os grupos de idade máster, nos 50, terceiro Antonio Vázquez do DH Galicia,
Su compañero de equipo irmán Alberto Vázquez terminou segundo e o triunfo non se lle escapou a este piloto, a Ricardo Escudero do Pollo Bike. En acción o terceiro clasificado Máster 40, David Díaz do DH Galicia. Así se merendaba as escaleiras. Nos mesmos sectores vemos o segundo na táboa a Rubén Piñeiro, o ciclista Mesoiro, e por 2 segundos de marxe conquistou o triunfo Borja Caneiro do Roca Sport Gian. Aterrando na parte alta do circuito temos a Germán Lorenzo da Forna, terceiro Máster 30. Nesta categoría a diferenza entre os dos primeiros foi mínima. Hugo Jaramillo de la Degollada tuvo que conformarse coa segunda posición porque o seu rexistro rebaixou en 43 centésimas. Iván Mourelo, rider do conxunto anfitrión do DH Galicia. Imos coas mulleres, nas Máster 30 vitoria de Paula Seoane do TM Sport. Nas juniors, a asturiana Natalia Menéndez do Cuetos Bike. E nas sub-23, súa irmá Cristina Menéndez, quen ademais estableceu a segunda mellor marca Scratch feminina da xornada. En canto a categoría raíña, a elite exhibindo a súa clase a mellor rider galega de todos os tempos, Eva Castro. A actual seleccionadora autonómica nunca falla na súa cita con Sarria e nesta ocasión apuntouse a terceira praza. Este percorrido constaba de 4 dubis, un paso por troncos, varios saltos e wall rides. Acompañamos a Gemma Chapela do VK Bikes, segunda entre as elites. E a máis rápida de todas as riders foi a Vicente campeona de Galicia de descenso, Alba Arias, a Arteixá do Ciclos Quintena, que estableceu a marca Scratch feminina cun tempo d'1 minuto 49 segundos e 246 milésimas. Retomamos as categorías masculinas co sub-23, Maelucha do Ponte Bike Team Sport Kids deleitou o público coa súa pilotaxe para levarse ao terceiro posto. Fíxense a cantidad de espectadores que se acumularon na parte baixa do trazado. Segunda posición, voando sen motor para Sergio Veiga do Ciclos Quintena. Os primeiros desta categoría estiveron separados por menos dun segundo. A Veiga só bateu Marcos Avalo do Biciverde, trepidante o seu ritmo, indo a por todas de principio a fin polas rúas de Sarria para acabar vencendo na súa categoría por 3 décimas. En este repaso a clasificación só nos faltan os elites, moitísimo nivel, na pugna pola vitoria. Marco Veiga, o campeón de Galicia de descenso neste 2023, logrou a terceira posición. O naronés superou un piloto de tanto nivel como o canario Edgar Carballo, pero que os 4 primeiros moveronse en menos de 3 décimas. Veiga, e así de rápido, e un tempo prácticamente idéntico, rubricou o vigués Toni Ferreiro, tan só 7 milésimas, un suspiro, decantou a balanza a prol do Coruxo respecto a Marco Veiga. Toni Ferreiro sempre sinónimo de emocións fortes. Arriba dos Tour Riders galegos, conseguiu situarse toda unha institución do descenso en Portugal. José Borges apuntouse á 10ª edición do DHU Vila de Sarria. Logrou uno por 2 décimas de vantaxe e logo de facer vibrar o público coa súa velocidade de kamikaze. Non parou de pedalear, incluso no aire, para vencer cun rexistro d'1 minuto 32 segundos e 351 milésimas. Incluso debutou grande no descenso urbano lucense. Fue la primera vez que competí aquí en Sarria, me gustó mucho y la estrategia aquí era ir a fondo y pedalear donde pose, porque no tenía mucha dificultad pero los peraltes, los saltos solo y pedalear lo máximo que pode. Eu viñen e fui hasta casi sin querer, dixen, vou a pasalo ben, a disfrutar da bici que é o que me gusta, e se saliu, saliu. A verdad que moi contenta, non me esperaba para nada. Podio elite masculino con José Borges no máis alto e o feminino con Alba Arias como broche de ouro. Hai que agradecer moito a todas as institucións, o Concello, que foi o que nos apoiou mayoritariamente, pero tamén acordarse de que tanto a Xunta como a Vicepresidencia da Diputación tamén apostaron por nós. Apostar polo descenso urbano de Sarria é un valor seguro, toda unha garantía de espectáculo. Ata aquí, a súa 10ª edición. Moitas grazas pola atención e ata a próxima.